Escoitando este debate, calquera entende por que hoxe o Partido Popular votou en contra da proposición de lei de publicidade institucional. Evidentemente, estamos en campaña e todo vale para utilizarse como propaganda electoral. E así esta moción pois ven moi acaída en este momento logo de que o presidente Núñez Feijóo, aproveitando a presentación da evaluación da estrategia dos Sergas 2010-2014, anunciara novamente, como fixo en anteriores campañas electorais, unha chuvia de millóns, esta vez para modernizar a infraestructura sanitaria galega, elevando, eso sí, o listón a términos de precampaña electoral e anunciando 20.000 millóns de euros para a creación de centros de saúde. Que máis dá que a maioría dos objetivos da estrategia 2010-2014 non se levaran a cabo? Que máis dá que o plan de mellora da atención primaria, consensuado entre o goberno e os sindicatos, estea nun caixón sin desenvolver? Que máis dá que nesta legislatura se crearan as maiores listas de espera da atención primaria da historia de Galiza? O que nos últimos meses os centros de saúde e hospitais se visen desbordados por afectados por gripes e neumonías, provocando escenas terceiromundistas de doentes nos corredores dos hospitais? Nada disto parece importalle aos responsables da Consellería nin o presidente da Xunta, que onte teñen o descaro de falar do compromiso do goberno galego coa atención dos pacientes. Deberían preguntarlle que opinan dese compromiso coa saúde dos pacientes os afectados pola hepatitis C, a ver que opinan. E falan ademais de cousas ininteligibles. Esa forma de falar para tapar as verdades e disfrazar a realidade. E nos falan da optimización na atención ao paciente. Aforramos e vamos a tratar mellor. Con menos, facemos mellor sanidade. Eso é a teoría do Partido Popular. Entrando na moción, o único que podemos decir é que, para empezar, o señor Núñez Feijóo e a señora conselleira deberían de poñerse de acordo en cantos centros de saúde se van a levar adiante en realidade neste ano. A realidade é que dos 63 centros de saúde que se anunciaron a bombo e platillo no período 2010-2014, aparte, apenas se construíron un terzo dos mesmos. E que dos 15 que se falaban para o ano 2015, solo hai obras iniciadas en dous e o resto non hai nada. E o máis grave é que se fala de adicar os fondos FEADER a súa construcción, que teñen que estar justificados, como xa dixeron as voceiras anteriores, a finais deste ano 2015, e dado que xa estamos en febreiro e o pouco avanzado que están nestes proxectos, moito nos tememos que os prazos non se van a cumprir e haberá que devolver os cartos e quedarse sin centros de saúde. Tamén, igual, a situación moito máis grave é, como se dixo aquí xa por parte da voceira do BNG, a situación do Hospital do Salnés, ampliación prometida unha e mil veces, tamén financiada con fondos FEADER, despois de que o Concello aportase os terreos e a obra chega sin comenzar. A falta de impulso, de planificación e dun proxecto definido, a parálisis na que se atopa a actual dirección da Consellería e dos Sergas poden provocar a perda destes fondos e debemos exixir que se dean explicacións en sede parlamentaria sobre as datas de inicio das obras e o contedo das mesmas. Que se aclaren dunha vez cantos e cales van a ser os centros de saúde que se van a levar adiante con fondos FEADER. Definir o método de financiamento e contratos de obras, xa que se chegou a falar de financiamento a través da iniciativa privada, inda que supoñemos que despois do fracaso desta fórmula no hospital, no novo hospital de Vigo, estará totalmente desbotada. Xa remato o tempo, polo tanto, simplemente decir que é importante retomar o plan de mellora da atención primaria e o consenso cos representantes dos traballadores sanitarios e cos colexios profesionais. Pola miña parte, anunciar nada máis o meu voto favorable a esta moción e o meu total acordo coa emenda presentada polo BNG. Moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega.